Bodas reais a parte, que estes días nos terán entretidas. A crúa realidade é que o paro segue aumentando e o que é peor, que Galiza está liderando o incremento do paro, a destrucción do emprego no Estado español. A respeito do trimestre anterior, en Galiza subo o paro, segundo os datos da OPA, nun 11,32%, frente ao 4,55% no Estado, e nun ano, en Galiza aumenta o paro perto do 13%. 13%, que non é unha cantidade menor. Polo tanto, para a nosa desgracia, para a desgracia dos galegos e galegas, si temos un liderazgo neste momento no conxunto do Estado, é o liderazgo da destrucción do emprego. E claro, haberá que volverse a preguntar, e o señor presidente da Xunta, que? Porque claro, o señor presidente da Xunta sigue ausente frente a este problema, sigue botando balóns fora, e haberá que preguntarse unha vez máis se o señor Núñez Feijóo non ten ningunha responsabilidade neste tema tan importante, que é nada menos que a preocupación fundamental dos cidadáns deste país. É hora de que o señor presidente da Xunta asuma as súas responsabilidades, modifique políticas que ao final teñen como resultado que Galiza este liderando a destrucción de emprego. Ese incremento do paro, por outra parte, é a constatación. Non sei canto máis hai que tardar para constatar que estamos diante do fracaso das políticas da dereita. É a constatación do fracaso das políticas da dereita. As practique o goberno socialista, as practique o goberno popular. Ese fracaso evidencia que é necesario, vainos a vida en modificar esa política económica. É necesario facer políticas que pensen na solvencia das persoas e das familias e non as que está a facer o goberno central, o goberno da Xunta, que pensan na solvencia dos bancos. É que temos que facer políticas que pensen na conta de resultados das persoas. E estas políticas, e vamos en 2 anos prácticamente delas, son un fracaso, porque fracaso será que aumente o paro, que no caso do noso país se siga emigrando e que aínda por riba perdamos poboación. Polo tanto, o retallamento de dereitos laborais, de dereitos sociais, das pensións, os recurtes no estado de benestar, só serven para que os bancos teñan mellor conta de resultados, para que as grandes corporacións ganen máis e máis, pero para os cidadáns é un absoluto desastre. Eu tamén quero comentar, porque será así, que despois do 22 de maio asistiremos a unha nova onda de retallamentos de dereitos. Basta ver que o punto de atención está centrado neste momento no déficit das comunidades autónomas. E teremos que saber que xustas competencias en sanidade, ensino, etc., téñenas as comunidades autónomas e, polo tanto, asistiremos a unha nova onda de retallamentos e por eso é máis necesario que nunca que forzas políticas como BNG, que están dispostas a enfrontar estas políticas, que si temos propostas para unha saída social a esta crise, pois teñan, dende logo, unha importante representación. Eu concluyo que estamos convencidos de que o Bloque Nacionalista Galego tamén nos concellos é a opción útil para todas aquelas persoas que se sinten galegas, que se sinten de esquerda. Para calquer galego que pense en clave de esquerda, a opción útil é o Bloque Nacionalista Galego. Como somos para a xente nova que aspira a ter un futuro digno, un futuro mellor, e non o que lle teñen decidido estas políticas que fai o goberno central e o galego, que é precariedade, baixos salarios e o que é peor, a este ritmo nin cobrar o 100% dunha pensión xa recurtada.